Expo Beauty, Salón Feiral de Perruquería e Estética de Pontevedra. Os días 27, 28 e 29 de setembro, os profesionais da beleza danse cita no recinto feiral da capital do Lérez. Cursos maxistrais, shows en pasarela, demostracións en vivo, presentación de novos produtos. Expo Beauty, Salón Feiral de Perruquería. Esperámoste. Mi vestidor azul. Un estilo lady romántico con las últimas tendencias para ella y él. Porque el mundo está hecho para ti, en Mi Vestidor Azul te ayudamos a estar perfecto para cada ocasión. Agora, desde Pontevedra, Verán, co patrocinio de Adegas Martín Kodax, Denominación de Orixe Rías Baixas e Concello de Pontevedra. E repasamos agora outras entrevistas destacadas da tempada. A Denominación de Orixe Rías Baixas co seu presidente ao fronte, Juan Gil de Araujo. A xuventude galega personalizada, por exemplo, no bailarín Adrián Esperón, ou as accións postas en marcha por la Dirección Xeral de Xuventude da man de Ovidio Rodeiro, formaron entrevistas tan interesantes como estas. Juan Gil de Araujo, benvido, Juan. Coordinados y además con un trabajo muy duro que está haciendo el Consejo Regulador del control del origen y la calidad. Es decir, el hecho de que cuando un consumidor pide una botella de Rías Baixas con su contraetiqueta sepa que va a beber un vino de la máxima calidad y además con origen en las Rías Baixas. Y el otro aspecto es la promoción. Nosotros hacemos a lo largo del año muchas labores de promoción, muchos actos promocionales en España y fuera de España, en Galicia y fuera de Galicia. Él é deportista profesional, en baile deportivo é campeón de España e, dende o sábado, é amigo de Pontevedra. Adrián Esperón, benvido, boas tardes. Boas tardes, moitas gracias. Noraboa por ese galardón. Todo o mundo pode dicir que é profeta na súa terra, eh? Pois sí, a verdade é que sí, moi contento estou, sí. Gracias. Sí. Como decides? Eu quero facer baile deportivo, como foi? Bueno, ao principio comencín a bailar, pois iso, no baile de salón, que non é nada do deporte, que toda a xente pode practicar nunha asociación ou nunha escola. Eu quero que vexan, porque non falo de calquera cosa, temos imaxes do Campeonato de España, do mes de febreiro, sí. Foi, vostedes postes os primeiros, ti e máis Patricia Martínez, espectacular, que maneira de bailar, de moverse, acadar esa técnica tan depurada, cantas horas de traballo, de esfuerzo. Patricia e eu adestramos 3 horas, al menos, diarias, xuntos, pois iso, toda a técnica, os brazos, como teñen que estar, a cabeza, o corpo. Está connosco o director xeral de Xuventude e Voluntariado, Ovidio Rodeiro. Boas tardes, benvido. Hola, moi boas tardes. Vostedes ten a responsabilidade de dar servicio a un sector de poboación moi exigente, moi formado, preparado, porque a xuventude de hoxe non é a xuventude de hai 20 anos, ou sí, non sei. Sí, bueno, a verdade é que bueno, pues traballo con un colectivo que estou pues encantadísimo de traballar e, como ben decías, dende o ano 2009. Aínda están a formarse, pero tamén ten outras expectativas, non? É a dificultade, quizá. Sí, efectivamente, pues quizá o máis importante neste momento e as necesidades fundamentales que debemos de atender do colectivo dos mozos, pues evidentemente pues está nun primeiro momento pues a educación e despois transitar de educación ao emprego. Falábamos da promoción no exterior, pero é moi importante a promoción preto de casa, non? Sí. Nos povos, Yo nas siempre cidades. Nosotros presumimos de exportar el año pasado, en el 2013, un 32% del volumen de producción de Rías Baixas, pero eso quiere decir que un 68% lo vendemos en el mercado español. Hemos crecido en presencia, por ejemplo, en el mercado de la hostelería y restauración, pero tenemos un camino muy grande todavía por recorrer y tenemos un nicho de mercado importantísimo para ocupar. Ti estudias? Solo me dedico ao baile. Pero é moi arriscado, non? Sí. Ou é a túa paixón? Sí, outro día me comentaba tamén unha compañera de lectura, unha periodista, a mesma pregunta, me dicía, pero non tes un plan B? E eu sempre digo o mesmo, se tes un plan B é que o plan A non vai ir ao 100%, non vas a dar o teu 100%
no que queres. Entón eu solo apuesto a unha carta solo. Que envidia, que recordos, o vídeo, que recordos, que ben se pasaba e se pasa, supoño. Sí, no, a verdade é que hai un antes e un despois nos rapaces que participan, pero totalmente. Sí. Cantos participan nestas propostas aproximadamente? Na campaña verán 8.266. Son unha campaña verán, pois aí 730 en programas de voluntariado, temos neste momento a máis de 300 en prácticas en 36 países de todo o mundo. E que faríamos en Reporteiros? Que importantes son percorrendo as festas, as rúas, descubrindo novos espazos. Paula Palomanes e Fernando García son unha peza máis do mural de Verán Verán. E este é o seu paso polo programa. Reyes, sabedes que aquí en Pontevedra, en Boa Vila Pride, temos un ambientazo nunca mellor dito, verdad? Sí, un ambientazo que vai a ver o resto da noite. Estamos aquí co que parece ser a insignia da cidade de Rabachol. Hola Reyes, hola amigos de Verán Verán. Hoxe encontrámonos na festa gastronómica dos Callos de Meis. Hola amigos de Verán Verán, estamos en Moraña, na festa do Carneiro Espeto, 45 edición da festa do Carneiro Espeto. Aquí vai un calor que ustedes non se poden ni imaginar. Seguimos de festa porque isto non pode parar. A festa da auga comeza dunha igrexa a outra e isto non pode parar, señoras e señores. Pilar García 2014, comezamos. Hola Reyes, hoxe encontrámonos en Meaño, porque non podía faltar nun programa de verán como o noso unha festa dedicada ao viño albariño. E vos invitamos a que o descubrades por vos mesmos e veñades aquí a Pontevedra para facelo. Pontevedra foi pola súa excepcional ubicación e por ser posuidor de fermosas obras arquitectónicas e antigas, escenario de numerosas producións audiovisuais que seguramente moitos de vostedes recordarán. Pontevedra convertirase dende hoxe 4 de xullo e durante os próximos 2 días na capital turística do eixo atlántico. Arranca Expocidades 2014. Xa non queda nada para que os galegos celebremos o noso día e por iso hoxe en Verán Verán quisemos achegarnos ata aquí, ata o albergue da Virxe da Peregrina en Pontevedra. Hola Reyes, hola amigos de Verán Verán, estamos na praza do Concello do Rosal. Este é a festa máis importante desta comarca, desta subzona para os produtos da terra e os produtos do viño. Madre mía, canto tempo levan esperando por aquí ustedes? Pois 5 minutos que acabamos de chegar, Porque isto vai rápido, verdad? Hombre, hai non moita vai. cola, pero a organización é boa. Ramón, truxemos cacerola no coche ou non? No. Tenemos que comelo aquí entón. Sí, por supuesto. Aquí no llega. Aquí sí chegou. ¿Qué tal el camino? ¿De dónde sois? De Guadalajara. Pensándose ir a Matosín. Este grupo de sevillanos desafiando aquí el camino de Santiago, ¿no? ¿Cuánto tiempo lleváis? Bueno, salimos desde Tui, llevamos ya 3 días. Pues estamos con Lucho, un dos testigos excepcionais da época, porque me conta que leva nesta farmacia José Luis Domínguez dende os 13 anos, non? Era Baldomero Piñeiro o nome da O nombre da farmacia puxeron de Baldomero Piñeiro, que era o nombre do farmacéutico. Pero venimos engañados, porque nos dijeron que esto era el camino del Rocío. Canal 7. Y porque todos los canales importantes donde trabajan todos los chicos guapos se llaman 7. Hola Reyes, hola amigos de Verán Verán, estamos no último día de agosto, estamos no último día das festas dos viños da denominación de Orixe Rías Baixas. Hoxe lle toca de ser protagonista aos viños do Condado. Este é para mí, non me estaría esperando xa. Claro. Aquí hai sorpresa. A bebida. Ui. O postre. Ambiente auténtico, arriba todo mundo. Santiago de Compostela, da man dos compañeiros de Santiago TV, tamén ten o resumo do que foi este verán na capital xacobea. Este verán 2014 foi un verán importante para Santiago de Compostela, unha época estival que estivo marcada pola celebración das festas do Apóstolo e tamén por ese sentido e emotivo recordo aos falecidos no accidente de tren de Angrois. As festas do Apóstolo centraron os actos deste verán en Santiago. Unha noite máxica foi a do 24 de xullo, cando tivo lugar o espectáculo de Lucesón, que comezou cunha homenaxe ás víctimas de Angrois baixo o título Un recordo de luz, un camiño de enerxía. A montaxe audiovisual recordou a historia do descubrimento do sepulcro, a construción da catedral e os camiños de peregrinación.
E tamén houbo referencias ao 800 aniversario da peregrinación de San Francisco de Asís a Compostela. O 25 de xullo, as súas majestades os reis visitaron Santiago na súa primeira visita oficial á cidade dende que foran investidos monarcas. Felipe VI foi o encargado de realizar a ofrenda ao apóstolo durante a celebración litúrxica na catedral. Con un sentimiento profundo de dolor a las víctimas del accidente ferroviario de Angrois, que el año pasado llenó de luto a tantas familias, conmovió a toda España y ensombreció esta fiesta. La reina y yo lo tenemos muy presente y queremos que en este aniversario nuestra presencia aquí sea también testimonio de homenaje y respeto a los fallecidos, de solidaridad con sus familias y de recuerdo a todos los afectados por la tragedia. Entre a celebración tamén houbo tempo para os outros protagonistas deste verán en Santiago, as víctimas do accidente do Albia e ese primeiro aniversario da traxedia. Familiares, amigos, persoas anónimas, persoal de emerxencias e veciños do barrio volveron ao fatídico punto onde ocorreu a traxedia. Fixérono para honrar e lembrar os falecidos e manter así vivo o seu recordo. Foi un acto sinxelo no que non faltou a música, as palabras e os símbolos, e no que os participantes colocaron sobre as vías 82 rosas blancas en recordo dos falecidos, 79 polas víctimas que morreron no accidente e 3 máis para os que pereceron días despois no hospital. Aún nuestro dolor sigue buscando un sentido, esperando una respuesta, un porqué de lo sucedido. Nuestras heridas siguen sangrando. Nuestro dolor no desaparecerá y nuestras heridas no cicatrizarán hasta que no encontremos luz ante tanta oscuridad. A música tamén estivo moi presente en Santiago durante estes meses estivais. Ata a capital galega chegaron grupos recoñecidos de renome internacional, un dos máis aplaudidos, Belán Sebastián. Este 2014 foi tamén un ano no que batemos récords de peregrinos. Máis de 51.000 peregrinos chegaron en agosto a Santiago, a maior cantidade de visitantes dende o último ano santo de 2010. Pero a visita máis mediática que recibiu Compostela neste mes foi a da chancelera alemá Angela Merkel. A mandataria percorreu xunto ao presidente do goberno Mariano Rajoy un tramo do Camiño de Santiago e participou no tradicional abrazo ao apóstolo. Lo que realmente me conmovió fue el hecho que juntos marchamos por una parte del Camino de Santiago, aunque un trecho muy corto viendo la longitud total de este camino. Es un ambiente muy especial, nunca me lo voy a olvidar, es un recuerdo para toda la vida. Un verán importante para Santiago que a día de hoxe aínda segue a recibir peregrinos e turistas. En verán falamos, pero tamén entramos en acción. Se hai que bailar, bailamos. Se hai que facer deporte, facémolo. O que faga falta por ofrecerlles diversión e entretenimiento. Que podemos bailar, Adrián? A ver, algo facilito, Eu pensei que o máis fácil é un cha-cha-cha, para comenzar. Para empezar así, ala, de entrada. Sí. Venga. Entón... Veña, pois imos bailar. A ver, nenas, señoritas damiselas, estades preparadas, listas para o baile? Hai que estar preparadas, xa están aquí. Elas son as miñas fadas madrinas. Así, brazos. É que con tacóns. Eu non podo, Rita, non podo. Pero o mellor a xente de casa sí, arriba, imos mover o corpo, imos mover o esqueleto con Rita Piñeiro, que tal? Moi ben. O máis básico é, mirar, pisar no sitio, 1, 2... e movernos ao lado con cha-cha-cha-cha. Pero hoxe non imos falar de tendencias, de outono, de tempada, non, que é o que están pensando vostedes nas súas casas, non. Imos falar de como prepararnos e poñernos ben guapas para unha ocasión como esta, Feira Franca, festas medievales, festas históricas que hai por toda Galicia. Que é isto da zumba, esta moda, este furor? Que é un furor. Digamos, a actividade que está de moda, que está arrasando nos gimnasios, asociacións, en todos lados, no mundo inteiro. É unha combinación de todos os ritmos que hai no mundo, dende bachata, salsa, merengue, hip hop, é unha combinación de todos os ritmos. Gimnasia. Gimnasia tamén, fitness.
Que tal? Perfecto. A que sí? Eu creo que con as clases máis, De aquí a... ves a competición conmigo, De aquí a competición un paso. Eu creo, sí. Vale. Imos ver a zumba, Vámola. Imos convidar a todos, arriba en casa, imos facer un poquinho de zumba con Rita. Adiante, chicas. Aquí temos algunhas propostas. Ana, que está traballando nesta proposta, é un pouquiño máis sinxela. Que temos aquí? Un tupé con cardado, con un pouco de volumen superior e unha trenza rizada. E me parece moi oportuno adornar un pouco con complementos como este, diademas, tiaras, trenzas. Como é o de a pose, a postura? Eso tendríamos que facer un pouco en parella. Ah, sí? Veña, a ver. Agarramos así. Non mo perdo. Venga. Corazón de melón, melón. Ya me perdí. Pide lo que quiera que te complaceré. Si tú quieres bailar conmigo, mambo salsa, solo tienes que gustarte la danza. Y como Celia tiene que tener tu voz, sentir a ver el flow de tu lado. Aquí temos un postizo, ¿no? Sí, sí. A ver, como poñemos o postizo? Este postizo puxéronse con trenzas que se fixeron, entonces puxose a trenza por encima para que quedara un pouco máis de relieve. Ajá. Pero temos a trenza natural, Sí, sí, ¿no? sí. E está por diante a modo de Aquí diadema. leva dous postizos, leva unha trenza, dous trenzas metidas polo medio. E os postizos podemos crearlos nós tamén. Me sacas ou non me sacas, Adrián? Adiante. Corazón de melón, melón. Corazón de melón. Un bo viño, un bo xantar e boa música é a receta perfecta para ter unha celebración e festa inesquecible. E nós tivemos os mellores profesionais de cada sector. O cociñeiro Pepe Solla, a sommelier Monse de Valige e o gaiteiro Xaquín Sesteira. Pepe, benvido, cociñeiro, restaurador, chef, masterchef, top chef, o que sea, sobre todo unha gran persona, Pepe, benvido. Moitas gracias. Eu recomendo que entren na página web, Nove Cociñeiros, e lexanla. Sí, é bonita. Aparte, bueno, a recoñezo perfectamente porque escribina eu. Redactei na eu, son vivencias. Foi así, Foi así, tal cual, de cando éramos nenos, de cando estábamos pegados ali a cociña, víamos meus pais cociñando, correndo os fumes, e nos daban un boliño de pan. Hai que probarlo, o viño, hai que coñecerlo e tamén hai que coñecer o protocolo do viño. E para facelo, temos con nós unha sommelier de Agasu, Monse Valige. Que tal? Benvida, Monse. Boa tarde. Moitas grazas por vir. O viño, diremos que é un ser vivo co que temos que tratar. El está dentro da botella, pero despois é preciso que se oxixene, que saia, que se exprese na copa e a persoa que o vai a catar ou que o vai a degustar, pois que teña esa esencia dele. Se algo hai que resume a cultura galega é, por exemplo, o son dunha gaita ou dun tambor. Xaquín é gaiteiro, Ramón Vázquez, luthier, artesán de instrumentos musicais. Eu digo que goza de boa saúde porque esta escola tamén bebe de todas as asociacións que hai tanto en Vigo, nos barrios, parroquias que se dedican a dar clases de pandeireta, o grupo de baile, grupo de gaitas, xenera unha base moi importante dentro do que é a música tradicional. Hai que tamén saber como facer eses instrumentos cos que interpretar a música tradicional. Eu no meu caso fun
medio autodidacta, logo evidentemente vas aprendendo tamén con outros artesáns. Hai escolas, pero cando algún non podemos asistir a unha escola, pois evidentemente se conoces a un artesán, lle vas ao taller, lle preguntas, as preguntas que ti lle faz, pois, bueno, dai empezas. E logo, digamos que ti, dentro do teu autodidactismo, pois tes que romper moitas pezas para chegar a... Bueno, e vas con esa experiencia vas mellorando, non? E a esencia da gastronomía galega, cale? O produto. Vamos, isto, claro. Aquí é moi fácil, vamos, non hai nin que, xa veche que nin tuve nin que pensar a resposta, non? Galicia creo que está marcada, moi marcada, e por suerte, pois polo produto, que nos dan pois a maxia, non? A hora de cociñar. Con isto non quere decir que sempre se decía que non se pode tocar, non se pode facer nada. Non, ti podes cociñar, non? Pero sempre con ese respeto e con ese, sabes, con ese gusto hacia que a túa cociña ten que xerar en torno ao produto. Hai cociñas que o mellor poden basarse máis na parte técnica, e non hai que decir que non hai a técnica nas nosas cociñas, hai moita técnica, hoxe en día moita tecnoloxía, moita técnica, e foi o que máis avanzou, pero sempre aquí en Galicia xira en torno ao produto, o sea, o que ten que destacar é o produto, nunca o cociñeiro. Ei, velai vai bonadiño, arriba con ela, lume! A máis tes outra paixón, que é a música. Tamén. Xa che vin, aí tocando na guitarra, sí. É que o Facebook isto é un chibón. Si, as redes sociales non calan nada, calaban un secreto, anda que... Pero é así, non? É así, sí, un hobby que por suerte vale como de esparcimento. Bueno, teño moitos hobbies, non? O único que xa non teño tempo para tantos hobbies, non? Pero a guitarra é un deles, gustame tocar e cantar, e a veces... Pero tes un grupo ou algo? No, fago de forma informal, teño grupos informales e moitos amigos que tocan e de pronto me invitan a tocar con eles en un sitio en outro, ou no Festival de Cans que estuve fai pouco, ou fai pouco nunha bodega de uns amigos, estaban tocando e me invitaron a subir con eles, e entonces, o sea, participo así, con isto, bueno, pois tamén para mí unha evasión inmensa do meu ritmo. Lembramos máis boa música, agora cun tributo a uns grandes do rock de Pontevedra e de Galicia. Black Stones non defrauda, sempre teñen un sí na boca e, como sempre, a mellor música, o mellor son dos 60 e 70. Lembramos agora o seu paso polo programa. See the good old days shining in the sun.
Agora, desde Pontevedra, Verán, Verán, co patrocinio de Adegas Martín Kodax, Denominación de Orixe Rías Baixas e Concello de Pontevedra. As Rías Baixas. As Rías Baixas. As Rías Baixas. Cando tomas viño da denominación de orixe Rías Baixas, bebes o mellor de Galicia. Albariño Rías Baixas, pídeo polo seu nome.